Ola, son Nieves Iglesias e isto é Mar de Fondo, o podcast de Espazo a Proa, o coworking público e gratuito do Concello de Ames que forma parte da rede de espazos de traballo da Diputación da Coruña. Este é un lugar pensado para facer rede, fortalecer contactos e actuar como un verdadeiro motor do talento local. Seguimos a poñer as botas de monte e mirar cara arriba. Imos falar de drons e dunha enxeñería forestal que está revolucionando a forma de coidar o noso territorio. Temos no espazo a un tripulante veterano, ele Marcos Esteves, enxeñeiro forestal con máis de 25 anos de experiencia e fundador de Amonte. Marcos entrou aquí na fase de preincubación coa súa idea, pasou polo 2 anos de incubación e hoxe en día o seu proxecto xa opera como unha SL que colabora activamente co Concello de Ames na prevención de incendios. Ola Marcos, benvido a este punto de partida. Moitas grazas, Nieves, un placer estar aquí de novo. Que tal é volver a casa? Pois é como volver a casa duns amigos, non? Ao final, aquí estiven, pois eso, algo máis de case 2 anos e medio, se non lembro mal, 2 anos e 4 meses, bueno, foi moi agradable, porque foi un proceso de maduración de moitas cousas, foi compartir co resto de coworkers, entón, pois, eso, discutir dos atrancos que ten ás veces, presentar ofertas, acomodarse o que queren os clientes, etc. Foi moi interesante. Era o que estaba previsto, non? Para emprender, eu creo que é moi bo ter persoas coas que contrastar ideas, non? Aterrar un poquinho as cousas. E nese sentido, sigo en contacto con moitas das persoas que coinciden conmigo, que marcharon antes que a min, ou que ainda están aquí a piques de marchar, e penso que é unha maravilla. Imos a empezar na superficie. Ti tes unha traxectoria moi amplia, incluso traballaches como project manager para a Oficina Nacional de FSC en España e colaboraches con xigantes como Inditex, IKEA ou Finsa. Nesta etapa detectaste un gap, unha brecha moi grande entre o que quere unha gran multinacional e o que de verdade lle pasa ao pequeno propietario forestal galego. Como nace Amonte para pechar esa fenda? Pois mira, dende o 2001 que acabei os estudos, xa dende antes empecé a traballar, fixen algún curso de peón forestal, fun dando pasos, non? Que ás veces van polo azar, non? Vanse presentando oportunidades e un vai decidindo se engancha a un tren ou a outro, non? E aí fun construindo. E sempre como enxeñeiro técnico forestal, sempre tiña esa especie de preocupación entre a parte teórica e a parte práctica, non? E sempre vías que había como unha especie de afastamento entre as dúas cousas. Entón, co paso de 20 anos máis tarde, pois traballei fixen un proceso de maduración da idea de emprendemento, non? Por moitos motivos, e aí descubrín que había un mercado moi interesante. Entón, evidentemente, claro que hai as multinacionais necesitan materias primas, non? Necesitan cumprir a lei, e os propietarios, pois, moitas veces, os concellos, a xunta, lles requiren o cumprimento legal, ou lles avisan dunha posible sanción, ou así, e entre medias hai un espazo moi grande. Hai moitísima xente traballando no sector, o sea, moitas persoas que fan consultoría forestal, servizos forestais, de todo tipo, non? Hai un montón de xente que fai un traballo excelente, pero ainda así non damos chegado a todo o que habería que chegar, non? Logo, creo que vamos a falar de incendios, entón logo ponemos algún caso concreto. Entón, o tema é como empatar eso. É dicir, acórdome que a IKEA viñera coa Asociación Forestal de Galicia e con FSC de España a unhas visitas para intentar entender como funcionaba a propiedade forestal
particular en Galicia, non? Canta superficie había, canta volume de madeira había, e como poder traballar con iso, non? Entón, fiz unha serie de visitas con a Asociación Forestal de Galicia, con Finsa e con máis empresas do sector, e eu acompañei nese proceso. Entonces, aí foi onde claramente vin que había unha oportunidade que era imprescindible contribuir aí. E niso estamos, niso estamos actuando. Estamos colaborando con empresas de tallos forestais, con empresas de servizos, con maderistas, con propietarios, con comunidades de montes e conectamos, non? Utilizamos a nosa rede de contactos para conectar e tamén con multinacionais. Estamos traballando con multinacionais que teñen moi traballado, moi evolucionado a parte de responsabilidade social corporativa e colaboramos con eles para proxectos concretos, para facer patrocinios por servizos do ecosistema, para transformar fincas do seu patrimonio e cumprir a legalidade de incendios e erradicar especies invasoras, non? Como a Acacia melanoxylon, por exemplo, ou Fitolaca americana, ou outras moitas, e darlle valor, non? E así, é un pouco o que máis nos gusta, non? Aterrizar teoría no mundo real. Falabas de conectar, non? Tamén, eso creo que é o voso, quizás a vosa diferenciación, non? Nese sentido. Sí, sí, sí. O bo que, claro, en 25 anos de profesión, Claro. tocando, traballando en diferentes entidades, ao final coñeces pois as certificadoras, o sea, os esquemas de certificación forestal, FSC, PFC, coñeces as entidades de certificación, a AENOR, GFA, Soil Association, moitas que hai, e coñeces aos industriais, coñeces os maderistas, coñeces a patronal, coñeces un pouco a todos os actores. E incluso coñeces dentro do sector, sempre hai como subsectores, non? Os sectores son moi amplos. E sempre quedan colectivos ou empresas que fan cosas un pouco diferentes. Entón, nós estamos un poquinho aí. Vamos colaborando con todos e servindo aos clientes e en cada proxecto, non? É importante, non? O que dis polo coñecemento dos actores, pareceme moi importante, e tamén escoitar as necesidades de todos os actores, non? Dentro do sector. É interesante como eso, non? Escoitar as necesidades, coñecer os actores. Bueno, na vosa web e na vosa memoria falades de que a tecnoloxía xa chegou ao monte, pero que moitas veces só a usan as grandes empresas. Vos poñedes algo espectacular, que é usar drons e sensores LIDAR, e corríxeme se hai algo que non está ben, para crear un xemelgo digital do monte. Explícanos isto para que o entenda calquera veciño ou veciña de Ames, que é un xemelgo digital dun monte e como axuda a tomar mellores decisións. Pois mira, isto ao final é un modelo da realidade, é un modelo digital. Por exemplo, a Administración Autonómica, os agentes forestais e aos persoal dos distritos forestais moitas veces en montes públicos ou en montes conveniados sacan un lote de madeira, unha zona do monte, 2 hectáreas, 5 hectáreas, o que sexa, non? Que estea no proxecto de ordenación, para corta. Entón, depende de como se faga a licitación, como se faga a subasta, o proceso administrativo, ás veces teñen que ir a medir todos os pés, un a un. Van ali e miden os piñeiros, os eucaliptos, miden os diámetros, miden as alturas. In situ, Claro, a man, digamos. E moitas veces hai que meterse entre o mato, que o toxo en Galicia metra bastante, e podes ter toxos de 1,5 metro ou de 2 metros. Entón, é un coste en tempo que, por exemplo, 5 hectáreas con 5.000 piñeiros, o mellor lles leva unha semana ou lle leva 4 días, depende un pouco da pendente, depende de moitos factores, non? Eso hoxe en día se pode facer de maneiras máis doadas. É dicir, hoxe en día se pode coller os datos que xa ten o Estado ou mandar un dron tipo Spider con un sensor láser, que é un LiDAR,
pasa por riba a 50, 60, 70 metros de altura, por riba das copas dos piñeiros eucaliptos e dos carballos e de todo, e dos castiñeiros, e entonces vai facendo, vai medindo, vai mandando polo rebote, ao final debuxa, non? Ten Ah, puntos en cor de toda esa masa. E desa maneira pode saber canta madeira hai, cantos pés, que altura teñen, que diámetros teñen, e xa podes calcular. Se pode facer por arriba ou se pode facer incluso por abaixo. Hai vida terrestre que se pode levar, unha persoa pode levar un aparato que vai paseando e que ten un alcance de 100 metros. Imagínate, ti podes facer un percorrido un percorrido de 500 metros e xa tes unha hectárea medida con moita precisión. E ujú, incluso hai unha terceira vía, que sería este segundo é un pouco máis laborioso, ten moitos máis datos precisos, pero hai ujú. unha terceira vía que sería meter un dron por debaixo das copas. Un dron por debaixo Un das dron co sensor LIDAR por Ajá, debaixo entre o ajá, mato, entre 2 metros e 5 metros, e ujú. cos sensores que vayan navegando por aí. Guau, Bueno, hai un montón de opcións, pero ujú, o sembrado digital é iso, é dicir, vale. é unha maneira que ti tes datos moi detallados que podes procesar e Ujú, constantemente. E entón podes tomar decisións. E da outra maneira, imagínate, para ter eses datos só tes diámetros e alturas, pero non tes, por exemplo, a ramosidade. Tens que vale. pararte máis e empezar a mirar e facendo, digitalizando, ti podes ter un montón de datos, incluso os árboles que están caídos, os que están tumbados, en Oh. fin. Ou sexa que tes moitísima máis información para tomar decisións. Sí, E basicamente de iso. xeito máis rápido, entendo. Claro. Vale, Esto se aplica en todo. Na vale. industria, por exemplo, se utilizan sensores para ter a temperatura dos tubos, para saber os rendementos, a velocidade dos procesos, onde vai haber averías, eso que se chama semelgo digital. É como Ujú, facer, pois, por vale. exemplo, nunha embarazada, cando se fai a proba de, exacto, Sí, do embarazo para ver sí, si o bebé nena ou neno, non? sí. Pois se fai unha resonancia magnética, non? Mm, Pois antes unha non se ecografía. podía facer eso, antes había que esperar un momento aí Xa. 100 anos, había que esperar a que nacera para Mm. saber ou recurrir a outros sistemas, non? Pois a tecnoloxía nos permite eso, non? Nos permite Ter información. ter información digital que nos permite tomar decisións mellores, non? Ir Ujú. preparando pois a roupa do bebé ou o que Sí, sea, sí, non? sí. Moi ben, un dos vosos puntos fortes en Ames, por exemplo, é a prevención de incendios forestais Uh -huh, mediante a xestión de biomasa. uh -huh. Como se transfire toda esa tecnoloxía de drones, da que falamos, de algoritmos, aos plan de prevención municipais en franxas secundarias de núcleo rural ou vivendas illadas? Pois mira, nós o que fixemos foi colaborar coa Universidade de Vigo e Mm, utilizar o Inventario Forestal Continuo de Galicia, que ujú, é un proxecto da USC, da Universidade de Vigo e da propia Xunta para utilizar datos de satélite da mellor calidade, da mellor resolución, ir facendo mellora continua diso e ao ujú, final teñen datos pois das especies, non? Donde hai eucalipto, donde hai piñeiro, donde hai carballo, donde acaban de cortar, e iso teñen normalmente para cada ano. Non? Está ujú. moito máis actualizado que a información que ten o Ministerio. E en base a eso, se convertimos esa información en modelos de combustible, que saber pois, no incendio que é o que leva ao lume. O lume vai polo mato, vai polas árbores, vai pola erva, non? Cal é Mm. o vehículo. Entón, se Ujú. modeliza Cal eso é o ben? e en función de eso se sabe a altura do lume, a intensidade, canta enerxía desprende, se pode ir a apagar con batelume, Ou non? ou se se pode apagar con mangueira, ou xa non, a auga da mangueira pois non dá apagado porque as ramas son moi grandes Mm, e incendio de copas, entón hai que facer un contralume ou mandar un hidroavión, unha avioneta de carga en terra. mm, Todo eso está unha ciencia que ten máis de 50 anos de trayectoria e que vai actualizándose rápido porque co cambio climático todo isto muda rápido. mm, Entón, nós fixemos basicamente iso, utilizar ujú, a información e demos unha volta, en vez de utilizar métricas por parroquia mm. con fórmulas matemáticas moi sinxelas, fixemos simulacións. Ah, Simulamos, metemos unha malla de puntos e simulamos 8 escenarios de vento predominante, unha meteoroloxía estándar, promedio, a caída para a zona, e modelizamos como evolucionarían milleiros de incendios en toda a superficie do Concello. E en base a iso, pois cruzámoslo coas capas de faixas secundarias, ujú, a núcleo rural e a vivendas illadas, e priorizamos donde o lume pasaba máis veces e donde había máis poboación exposta.
para dicir cales son as zonas prioritarias de actuación. Pero isto non é... Isto parte de toda a información do Concello de antes, que leva moitos anos con Protección Civil, Policía Local, cos funcionarios do Concello, Recopilando recopilando información. información, traballando, Ujú. e agora hai que seguir. Agora a Mesa ten tido incendios grandes no pasado, o risco segue medrando. O ano pasado, por exemplo, ata 2024 non se chegara a risco alto, nin moi alto. Xa, o ano pasado xa o índice de risco diario de incendio xa chegou varios días en agosto a valores de risco moi alto de incendio. Non chega a extremo, que en outros concellos si chegan, a Ourense e en Pontevedra, pero bueno, entonces hai que ir preparándose para eso. Xa, para non chegar no posible, non? Bueno, os planes de emergencias son para iso, é dicir, é para que o dispositivo estea preparado. A xente saiba o que hai que facer e se coordine co Distrito Forestal. Esa é un pouco a idea, non? Entón, hoxe en día hai moitísima tecnoloxía, moitísima información, pero a veces o que é difícil é gastar o tempo en integrala e en poñela a andar, non? E que os receptores a entendan e que logo se aplique, non? É un pouco máis difícil. Facer chegar a esa información que igual da tecnoloxía e os avances aos usuarias, aos usuarios. Claro, neste caso, o alcalde de Ames e os concelleiros e os funcionarios teñen que ter as capas de sistemas de información xeográfica, os mapas, digamos, non? Os modelos, e teñen que saber como funcionan, e Protección Civil tamén ten que telos, ten que para saber poder como funcionan. transmitilos. Eso é, para poder aplicalos, para poder tomar decisións. Imagínate, pois que ven un incendio nunha aldea, non? E que ali é necesario, pois, primeiro confinar, e se realmente hai eucaliptos e piñeiros que están nunha parcela que está abandonada e que non atendeu aos requerimentos do Concello para que se limpase e hai risco de caer dunha casa, pois o mellor saber onde hai casas onde hai xente con mobilidade reducida e que Ou hai persoas maiores. que non pode sair polos seus propios medios e a Protección Civil ten que ir a sacala, non? Vale. Ese tipo de cousas. Na vosa estructura de custes e ingresos, pasastes de autónomo a SL, non? E o voso modelo Canvas destaca como un enfoque win-win, que é como un custe inicial reducido para o propietario. Como se sostén económicamente unha empresa que aposta por unha xestión forestal próxima á natureza e a alternativa ao monocultivo de eucalipto e piñeiro? Claro, pois mira, a resposta é sinxela. É dicir, evidentemente o mercado actual ten moi claro canto vale unha tonelada ou un metro cúbico de piñeiro de eucalipto. Entonces ese é o mainstream, non? É a corrente principal. Nos traballamos unha parte do noso tempo vai neste ámbito, e o outro, o de silvicultura próxima á natureza, conservación ou restauración de biodiversidade, son mercados onde somos un poquinho máis anovadores, e non é a nosa liña principal. Temos que combinar esta liña incipiente, que é máis moderna e onde é máis complicado que o cliente veña a buscarte xa coas cousas claras e que entenda un pouco o que se pode facer, un mercado máis inmaduro co mercado clásico. Entón, basicamente, o que facemos é iso. Combinamos temos unha carteira de servizos diversificada, facemos traballos clásicos de enxeñería e consultoría forestal e combinamos con algúns proxectos nos que colaboramos con multinacionais ou con administracións públicas, autonómicas ou municipais, en proxectos concretos. E entón, desa maneira, conseguimos, por exemplo, colaborando con entidades de custodia do territorio, con fundacións, con fondos do Ministerio ou da Comunidade Autónoma ou dos concellos, conseguimos que ao propietario os custos sean nulos ou moi baixos. E desa maneira hai como unha cofinanciación das actuacións. É un pouco a maneira que temos e temos proxectos que están funcionando ben. Con honestidade te digo que é un mercado incipiente. É dicir, todo o tema de servizos do ecosistema, monetización de biodiversidade e demais é discutible e está en evolución continua. Entón, nós intentamos ser prudentes e facer cousas que
que teñen sentido e que son entendidas por todas as partes e que xa ahora mismo serán beneficios económicos, non? Ujú, ujú. Agora imos entrar como nunha sección que é o mar de fondo, non? É o como a incerteza do emprendemento, os erros ou desafíos que atopamos, non? A responsabilidade que falamos un pouco Ujú. antes tamén. Eh, Ti xa intentaras emprender Ujú. coa idea de Amonte en 2017, pero dixeches non é o meu momento, non? Ujú. Que é importante é saber escoitarse e dicir agora non. Como cambiou o Marcos daquela ao que despois entrou en a proa coa idea un pouquiño máis madura? Ujú. Bueno, pois ao final son procesos, non? Case Mm, todo na vida son procesos. Entonces, un proceso non é algo que se pode facer de maneira impulsiva e automática moi rápida. Ás veces sí, pero son as menos ás veces, non? Entón, en 2017, pois, por diferentes motivos, surdiu unha oportunidade, fixen un primeiro testeo, non? mm, Do mercado, da idea de negocio e demais, e foron pasando os anos e mentres seguín testeando a idea, afianzando redes de colaboración, ata que chegou un momento que era o momento axeitado, non? Por moitos motivos. mm, Entón, basicamente, é un proceso de maduración ujú, que tiña lógica. A preincubación foi rápida, foi 4 meses, a incubación, os 2 anos, mm, pois me serviron para confirmar que evidentemente sí que había mercado, sí ujú. que podíamos dar ese servizo, entón a evolución a SL pois foi tamén bastante natural. A idea era dotarse tamén de estructura a Mm, nivel empresarial, um, por temas fiscais, tributarios, e por temas tamén de reparto de tarefas. Non? Ás mm, veces, cando un autónomo e ten colaboradores, pois as relacións non sempre é doado atopar colaboradores fiables e que haxa un win-win sempre. ujú, Entonces, ás veces é mellor, dende o meu punto de vista, mm, incorporar a socios, non? Que cos que compartes as decisións, non? Que para mm. min é a clave. Bueno, Pois decidir que traballo aceptas e que traballo o mellor rexeitas mm, por temas de rendibilidade, por temas de complexidade, por temas de prazos, etc. Non? ujú, Porque esas son as decisións que fan que unha empresa pois supere os 3 anos ou os 5 anos. Non? mm, mm. Eh, non sei se con isto te respondo. Sí, sí, perfecto, claro, que é un proceso, non? Uh -huh, Entendo que é un proceso de madurativo incluso, non? uh -huh, De moitas casuísticas, non? Porque entendo que tamén que hai cousas a nivel persoal, bueno, moitas cousas que poden pasar nos anos do emprendemento ou de decidir emprender. E tamén falabas agora da toma de decisións en equipo. uh -huh, Creo que eso tamén é importante na evolución, non? Porque que acompañete na evolución tamén é verdade que o reparto de tarefas uh -huh, é unha cousa que, sobre todo ao principio, uh -huh. un autónomo, un emprendedor, emprendedora, bueno, fai moitas tarefas, non sempre son as tarefas que máis nos gustan, Uh -huh. porque igual temos un emprendemento que nos gusta moitísimo, pero hai moitísimas tarefas ao redor que non é o que máis nos Claro. gusta, entón, bueno, ter un equipo de traballo é Sí, porque non importante. sempre podes externalizar todo, non? É o Exacto. tema, non? Que ao final aí depende moito do tipo de emprendemento, non? Mm, É dicir, ujú, si ás veces hai persoas que polo seu negocio e polas súas capacidades mm, consiguen ser unha persoa que atende todas as tarefas, mm, a técnica de, digamos, de producción, mm, a comercial, a fiscal financeira, mm, contable, mm, non? Pero bueno, eso, eu penso que sempre cada un ten que valorar cal é a súa trayectoria, onde é forte, onde non, e ver de cubrir esas debilidades. Non? sí, de sumar. Uh Falamos de que a monte para nós, para este espazo, é un caso de éxito, porque é unha evolución favorable -huh, de emprendemento, polo menos ata o de agora, uh -huh, pero fuxindo das mensaxes superficiais, en Galicia falar de incendios forestais é falar de perdas. uh -huh. Como xestionas ti a nivel emocional a responsabilidade
de priorizar as zonas de prevención de incendios, sabendo que o voso criterio técnico influe directamente na seguridade das casas, das vivendas, das persoas de Ames. Pois é unha responsabilidade que pesa, evidentemente, non? O sea, ás veces cando estás indo polas aldeas e polo monte e vas á zona de interfaz entre as vivendas e a zona de plantacións forestais e ves que hai mato, que hai combustibles en escaleira, que realmente esas casas poden arder, pois claro que te preocupas, non? Porque ademais en todo Galicia é unha situación que non estamos sendo capaces de abordar ben, non? Vale. Entre o Estado, a Xunta de Galicia, os concellos, os propietarios, non? As comunidades de montes, os particulares, as Os actores familias. que falábamos antes, Claro, non? claro, a xente aínda non é consciente do risco real que hai, non? Ujú. Entón sí que pesa, pero como técnico e como empresario, ao final hai que ceñir esos datos, hai que ver cal é a legalidade, que o que pide o cliente, que o que pide o contexto, e traballar cos datos. Entón, aí o que fixemos o equipo de traballo pois foi eso, aproveitar, darlle voltas, reflexionar, facer varias versións e tentar pois dar o que necesita o cliente, dar os mapas e crear o dispositivo de emerxencias adaptado ao que pide o cliente e ao que pide a normativa e que funcione. E traballar tamén coas persoas que están que se van a encargar de executar o plan para que entendan cal é a importancia e onde hai que seguir revisando e traballando ano a ano. Non? Entón, desa maneira, pois ao final quedámonos tranquilas, non? Ya. Sabemos que cumprimos a lei, técnicamente aportamos todas as ferramentas e toda a información disponible e que a situación mellorou. O sea, solamente con isto xa se Vale. mellora a situación. E agora o tema é continuar. O traballo non acaba e Non, non non. hai unha varita máxica. Non é Ya. perfecto. Son modelos digitais que teñen fundamento técnico, pero logo hai que seguir traballando. E Ya. o mellor hai que incrementar algunha cousa ou mellorar, non? É así funciona a vida, non? Ya. Se seguimos falando de xestión emocional, na enxeñería e no emprendemento por conta propia hai moita incerteza, non? Ti pertences ao colectivo de emprendedores de máis de 45 anos e moitas veces as axudas ou os focos do emprendemento van dirixidos aos rapaces de 20 anos. Pero a verdadeira experiencia e os desafíos de conciliación veñen máis tarde, non? Como se xestiona ou como xestionas ti o risco e a frustración cando os tempos de administración ou da industrias non van ao ritmo que a OSL precisa? Bueno, unha pregunta moi ampla. Se me ocurren moitas cousas, vou intentar centralas, non? Primeiro, a frustración hai que xestionarla. É como os conflitos de interese ou como tantas cousas, non? Ao final, no exercicio profesional e na vida en xeral sempre hai sempre hai situacións complicadas, non? Entonces non queda outra que afrontalas e xestionalas. E a frustración é algo fundamental, porque ao final vai coa enerxía que tes. É dicir, se un se deixa gobernar pola ira, non? Xa. Mal negocio fai. Hai que buscar a maneira de, de ter un tempo fora, non? De tranquilizarse e enfocarse a resolver o problema, non? Con enfadarse non se resolven os problemas. E a frustración é algo que no emprendemento é algo diario, digamos, non? É moi habitual que un cliente, pois, que te prepares unha oferta con moito mimo, ou que fagas un traballo dende a tua perspectiva con cariño, con agarimo, con precisión, con calidade, e que o cliente, pois, pareza non velo, non? Ou Xa. que ni sequera acepte a oferta porque el solamente vai en prezo, non? Entón, esas cousas hai que Xestionalas. xestionalas cada día, non? En canto ao tema é verdade Da que incerteza, non? sí, da incerteza e do tema da idade, non? Ai, é Que verdade. sen entrar en temas de edadismo, creo que é positivo o enfoque de que a sociedade pois a xente nova lles promova a emprender, non? Porque hai unha tendencia tamén bueno, todos nos é mellor ser funcionario, É verdade. traballar por conta allea, non? E ter a seguridade. E realmente eu creo que é máis cómodo en xeral.
pero necesitamos emprendedores, non? Está clarísimo. Entón, eu creo que o mix está ben, non? De feito, en Amonte estamos persoas de máis de 40, de verdad. 50 anos e de menos de 30, non? E creo que hai que aproveitar esa xente Sí. moza, non? E tiveches moitas colaboracións aquí Ujú, con Becas Feuga e demais, ujú. con moita xente xoven. Ti eres unha persoa que colabora moito coas Claro, novas xeracións. porque eu creo que hai que aproveitar ese momento vital, o Mm, sea, esa enerxía, esa capacidade mm, intelectual, esa formación, e mm, hai mm, que compartir, non? Un pouco a experiencia e a realidade con ese ímpetu e esa enerxía. mm, E bueno, todo o tema, eu o que teño moi claro que emprender é un camiño que ese modelo yanqui de emprender mm, fracasar non pasa nada, que o proceso e aprendizaxe eu creo que interesa. Aquí na proba hai xente de menos de 30 con mm, proxectos moi potentes e con moito traballo mm, e que funcionan ben mm. e creo que tamén, cando emprendes con máis de 40, pois chegas con un mapa máis detallado, non? Xa, Chegas en mellores condicións. xa. E Mm, bueno, entonces xa vos digo, xa te digo, Nieves, que é un tema complexo, pero creo mm, que a administración en xeral é verdade que moitas veces hai tantas axudas e xa. tantos recursos Mm, que moitas veces os emprendedores non chegamos a eles, e aí sí que é importante pois, apoiarse en persoas como a Información. ti, Mm, non? Como Hueco, mm, como a xente da área de emprendemento do Concello de Ames, mm, que te axudan un pouco a filtrar e a seleccionar mm, que axudas te poden interesar e mm, un pouco te advirten de que, ollo, as axudas están moi ben, pero ás veces hai que tributalas, ese mm, tipo de cousas, non? mm, Entonces, mm, no proceso de emprendemento estas partes son clave. mm. E ti que estás aquí co teu compromiso se, se tiveramos unha mensaxe para persoas emprendedoras que escoitan, crees que é importante romper coa soidade do emprendemento para quen está empezando? Para min, sí. Volvemos outra vez o a diversidade, non? A especificidade de cada Claro. caso, non? Mm, Pero en xeral eu creo que sí. Eu creo que mm, para emprender e non tolear, non? E para superar os 5 anos de emprendemento, ujú, hai que é bo ter unha fundamentación, mm, ter un apoio, non? E ujú, compartir con outras persoas que están pasando polo mesmo proceso. ujú, E ás veces tes que facer varias chamadas ata que chegas a unha persoa que te di, mira, eu eso xa o fixen, xa provei isto, isto e isto, e vale. quando funcionou isto. Ao final ti tes que facer a túa solución. Pois, Mm, tes varias versións e ti elixes a que mellor te conveña. Non? ujú, Entón, ese proceso iterativo e de compartir, salvo que sea unha startup mm, con moito secretismo, e aínda así, mm, sempre é bo non estar só. mm, Ter persoas que te escoiten, testear a mm, túa idea de negocio e as túas decisións con xente de confianza, non? Para ter un feedback e tomar decisións informadas. Porque no emprendemento moitas veces nos deixamos levar polo que nos gusta e pola nosa concepción das cousas e moitas veces o mercado non encaixa, non? Con eso. Entón hai que ir acomodándose. mm, mm. Sí, para min acompañando ás persoas emprendedoras é importante tamén eso, como un axente un pouco externo, non que non teña tanta que non tiña tanta emoción posta Uh -huh. aí, non que é como unha figura un pouco máis obxectiva, Uh se se -huh. quere, no proceso. É importante. E compañeiros e compañeiras tamén, porque aquí xurden moitas conversacións no espazo de café, de eu estou usando esta ferramenta, como che vai a ti, bueno, esta conversa que quizás é máis informal, Uh -huh. aí tamén está o coñecemento, non? E o compartir. Absolutamente, absolutamente. Eu lembro conversas contigo e Mm, con outras persoas que ás veces sempre con certa empatía, non? Porque mm, axuda a decir emprender non é doado, entonces se atopas unha persoa que é moi hostil ou moi seca, non? Pois a mm. veces eso é contraproducente porque xa se tal, pero sí que é moi necesario e que hai que aprender tamén a integrar, non? Respostas negativas, non? Mm, Porque eso é o que te salva ás veces, non? De facer un mm, investimento excesivo, de elixir un camiño no que gastas moita enerxía, moito tempo e que non é mm, rendible. mm, Entonces, un mm, emprendedor ten que escoitar e mm. ten que repensar de cote e aprender a escoitar cosas que non lle gustan, non?
É verdade, sí. Ujú. Bueno, falábamos antes un pouco diso, non? Da frustración que moitas veces xera isto. E agora, xa un pouco máis de cara a chegarnos a este porto seguro, Ujú. eh, quedo con unha frase do teu modelo de negocio que é convertemos as limitacións legais en ventaxes. Ujú. Que gran lección de pensamento paralelo, non? Para calquera autónomo isto de convertir limitacións en ventaxas. E, ademais, está desintegrando os principios do Pacto Mundial das Nacións Unidas e colaborando con entidades de inserción laboral como Fundación Amicos. E o monte galego non é só da madeira, é tamén é un valor social, non? Neste caso. Absolutamente. Mm. Hai que pensar por exemplo, moitos produtores forestais teñen algúns, sobre todo a xente maior, non? Mm. Que o mellor de neno foi coas vacas o que agora é un eucaliptal ou un piñeiral Mm. porque tiña que pastar ali co gando. Entón Ujú. hai un apego, non? Entón, evidentemente o monte non é só madeira. É necesario o input económico, non? Hai que, Mm. sen dúbida, funciona así, Mm. pero hai moito máis. Nós traballamos moito con comunidades de montes. Entón, Vale. nas comunidades de montes a función social é clave. O sea, hai un observatorio galego de comunidades de montes promovido por dúas fundacións, Mm. se non lembro mal, vinculado á Universidade de Vigo, e é moi interesante porque houve unha tese de doutoramento e houve un informe facendo unha enquisa pois, a máis de 500, máis de 300 comunidades de montes de toda Galicia e se comproba que moitas delas non teñen o principal, o que máis lle importa non é a madeira de eucalipto ou de piñeiro, o Ujú. que máis lle importa pois é a auga, están máis preocupados pola auga porque teñen traídas veciñais e demais, Verdade? Ujú. o perigo de incendios, o uso social, non? Entón, é dicir, non é só económico, non? O monte é moito máis que madeira. Mm. Entón, E este traballo coa inserción sí, é laboral? verdade. O tema aí, por exemplo, temos un cliente como multinacional e Mm. con esta entidade para temas de erradicación de invasoras Vale. que había un rego preto, pois non era axeitado empregar fitocidas, Ujú, glifosato nin ujú. outros, entón optamos por traballar con empresas de inserción profesional. Entonces se está gastando máis diñeiro, pero estamos conseguindo resultados alucinantes, non? Ujú. Porque cando ti tes unha zona como eucalipto, acacia, robinia, por exemplo, ah, piñeiro e así, cando se cortan, cando aumenta a luz que chega ao chan, e xa tes especies invasoras ali, como a acacia melanoxylon, por exemplo, hai unha explosión despois, é dicir, ínzase todo de Acacia melanoxylon Ah. e de Robinia pseudoacacia e de Phytolacca Ujú. americana, Tradescante, hai un montón de especies que son problemáticas e que desplazan as especies autóctonas. Autóctonas, claro. Entón, darlle a volta a iso ou utilizas medios mecánicos, metes capas de terra potentes, removes todo o solo ou utilizas químicos ou a outra opción é un traballo fino e recurrente. Mm. Entonces, aí hai espazo para as grandes empresas a veces poden deducir cando fan investimentos para empresas de inserción Vale. profesional, Ujú, pois deducen parte dos impostos. ujú. Entón, aí hai vías de colaboración super interesantes, non? Mm. E nós traballamos en ese tipo de cousas. Ir, Mm. como o que falábamos antes, o tema de biodiversidade, de paisaxe, todo o mundo falamos iso e o percibimos, pero ainda queda traballo por facer e moitas veces as solucións hai que ser un pouco creativos, non? Mm. Para que Ujú. os números dean e para conseguir resultados, non? Mm. Sí, facer este tipo de eso de conexións, non? De moitos factores, moitos actores Uh -huh. dentro dun mesmo sector. Marcos, agora xa para rematar, para calquera particular, comunidade de montes, veciñas, veciños ou empresas que quera facer un inventario con drons ou protexer o seu monte, onde está o voso porto digital? Pois nós temos a nosa web, a Monte Ujú, Portugal, ujú, tamén estamos en LinkedIn, vía correo electrónico e móvil. mm, Basicamente, aí temos en
en Amonte os socios temos previsto pois mellorar a nosa comunicación externa. Vale. Polo momento estamos un poquinho centrados Na actividade, non? claro, en cumprir os nosos clientes, pero sí, para 2027 imos mellorar Instagram, Facebook, que tamén o temos, pero Redes sociais sí, é un claro, obxectivo. en principio o punto de contacto sería a nosa web, aí xa se pode ver Amonte.gal, verdad? amonte.gal, aí se pode ver un poquinho que facemos, non? E logo para contactar con nós pois é moi doado. Moi ben, bueno, mellor así, moitas grazas, Marcos, por navegar con nós, por volver aquí, é un placer falar contigo e ver a túa evolución. A verdade é que síntome moi afortunada por ter este proceso un pouco con vos. Así que moitas grazas e espero que isto sexa tamén un aporte para a comunidade, para as persoas que escoitan, non? Un pouco tanto de emprendemento como de monte, como bueno, do que pasa, non? Aquí na comunidade. Moitas grazas aos nenos, ti sempre foches unha persoa moi atenta, moi amable, moi constructiva, non? Tamén ao Concello de Ames, que ten un espazo alucinante. Penso que calquera persoa que queira emprender aquí no Miñadoiro hai un sitio moi bo, con moi ben dotado e que ademais hai un ecosistema que funciona, tamén en colaboración coa Deputación Provincial. Entón, vamos, o prazer é recíproco. Moi agradecidos nós tamén. Moitas grazas e ata a próxima, Antón. A todas as persoas que nos estades escoitando, se estades nese proceso de cambio, se tedes unha idea de autoemprego ou se queredes tecer redes con outras mentes inquedas, Espazo a Proa é o vosso porto seguro en Ames. Aquí podedes solicitar un posto para utilizar o coworking, coñecer outros coworkers e apuntarvos ás nosas formacións e dinámicas colaborativas. Agardámosvos no vindeiro episodio de Mar de Fondo, ou a travesía